Xa estamos chegando ao final. Vamos a dar... A continuación vai haber unha obra de teatro dos alumnos maiores de primaria de terceiro, cuarto, quinto e sexto, que se titula, que se chama Reis Magos ou Papá Noel. Un aplauso e gracias. Silencio. Non podes facerme iso. Espera. Teño moito traballo, así que en marcha. En marcha? Pero se levamos perdidos 3 días e 3 noites. Eu non sei. Eu tampouco, ao menos te facilidad ese camino. Pero se nos estropeou o GPS. Non podería usar o mapa, como todo o mundo. Ou polo menos a despertar un pouco. Eu non podo máis, de aquí non me movo. Xa ves, papi, aquí os compañeiros sin nada. Dixenche unha chea de veces que non me chames papi. A ver se vos enterades, fracasados. Teño moito traballo, Sí, xa sabemos. Pues a que cheguei, todos os días. Eso acontece sempre, papi. Pero... Estamos a turnos de que nunca se pasa o camino. Pero temos burros de cada van arriba e abaixo. Chega xa de tonterías. E facer un informe sobre a vosa mala conducta. E a nós que? E imos cambiar por cans. Eso sí que non. Pero que faz? De onde sacaste ese MP3? Estaba comprobado que funcionaba. Dixemos unha chea de veces que non podías coller cousas do saca. Xa de volta. Ai, estes todos van a acabar conmigo. Que difícil é ser Papá Noel. Oito, 9, 10. Gaspar, sai xa e devolve a miña coroa. Está atrás do árbore, eu sei. Isto non vale, é trampa. A ver, Gaspar, como se for tan difícil atoparte. E ves por aquí algún outro sitio onde agocharse? Agora por mí. É que parecedes críos. Iso é o que sempre decimos nós. Xa basta. Poñámonos ao traballo, que estamos perdidos. Logo é certo, non sabedes onde estamos. Xa vos deixo mi nai, que non podes o traballo. Calma, que isto é así todos os anos. Xa, pero este ano non vamos a topar o camiño de tempo, xa verás. Que dis, Pero sempre nos sai todo ben. Veña, o traballo. Esperade, alguén ten un espello. Deixe que lle axude, majestade. Déixate de espellos e de coroas. Miles de nenos agardan por nós. Non quererás co meu rechive de calquera maneira. Iso, como a Melchor, que tantos anos hai que non lavas a túa cama. Calade xa! Pero onde vai a túa dignidade, home? Hai que dar algo a imaxe. Xa basta. Non discutamos máis, que nos han sacado dos Belén. Facemos as partes. Aquí saltando. Suficiente! E agora, onde nos atopamos? Alguén viu, antes de que se cubrise o ceo, cada unha sinalaba a estrela. Caralá! É que ninguén lo sabe. Certo, nós xa cargamos cos agasallos. Eu non penso seguir até que saibades o camiño. Eu tampouco. Ai, sempre fai sol no deserto. Xusto hoxe tense que cubrir o ceo. Que difícil é ser rei mago. Vaya, vos non seredes por casualidade. E ti non serás. ¡O Reis Magos! ¡Papá Noel! Hemos oído falar de ti. Es muy famoso como limpachimeneas. Un limpachimeneas. Reparto xoguetes a todos os nenos. E ti ganes, o rei de bastos. Aquí temos de todo, para que negalo. Desculpa, Papá Noel, é que andamos algo apurados. Xa, porque nos perdemos. E agora non vamos a
falar de partidos xoguetes antes. A nós son os xoguetes. Ahora, por alá e casi, xa pode derrotar. Non. Falemos un pouco, que se nos equivocamos. Sin perder. Que pasa se esa torre nosa? A ver, según o noso mapa estamos en Segovia, non, en Albacete. Pois esa zona é nosa, Calma, Gaspar, eu creo que estamos en Asturias. Esa é nosa. Nin falar, que isto debe ser Cádiz, que se non mirad a vosa redonda. Cádiz é nosa. A ver se nos aclaramos, que temos moito traballo por facer. O máis importante que ningún neno que non se xoguete, non? Sí! Pois entón, non deberíamos ter as súas segundas chegados. Que vos parece si? Tiveches unha gran idea, digámoslo. E ese coraje. Estivemos falando, temos unha idea. Cóntale a Rodolfo. Que vos parece se nós repartimos esta noite vos e se queda con un secretario vos para estar despois do 5 de xaneiro? Non o teño moi claro. Queridos Reis Magos, Papá Noel e demais, estamos aquí hoxe para... Acaba dunha vez, que é para hoxe. Explico eu. Imos cumplir unha misión que era... Como era? Deixades de Rodolfo. Isto vai de mal a peor. Isto vai peor. Deixades de Rodolfo, que sabes explicar mellor. A ver, Porque damos algún neno, podemos deixar unha nota en cada casa. Unha nota, para que? Nena, pedimos que comproben que todos os nenos teñan agasallos por Nadal. Esta idea gusta. É unha nota de moito traballo, e podemos escolher. E se ao final quedan capaces de agasallo, que? Iso, que non é a primeira vez que temos que dar a volta. Pois que nos escriban eles a nós, que vos parece? Un plan perfecto. Imos, os camellos. Esperade, primeiro van eles. Eso que os non chegamos, nos chegan eles. Pero non saída 100%. E vos totalmente. Ben, pois non perdamos máis tempo. Renos, en marcha. nós tamén. Nós tamén. Baixes. Baixes, en marcha. ¡A la